Óscar, contigo para coñecer a esa familia tan ben avenida, con Guillermo como pai de familia, pero cunha nai moi particular. Óscar, contanos. Mirade que bonitos están estes patiños aquí no barco de Valdeorras e como non van estar ben se están, son os mellores patos do mundo e os mellores cuidados de toda Galicia seguro porque está aquí Guillermo con eles. Guillermo, estás aquí dándolles de comer, xa me deches a min tamén para que lles dé un pouco de ferramenta? Dolle un pouquiño sempre todos os días de comer, ás mañás e ás tardes. Aí está, claro, porque estes patos que tedes por aquí, estamos agora mesmo aí ao lado do malecón, no barco de Valdeorras, estes patiños que tedes aquí, tedes moitísimos, non? Si, hai moitos, moitos, aunque a mitad deles non salen porque os comen os que hai todos por o río, que tamén son depredadores, é normal, lei de vida, Claro. uns comen os outros e sempre que nunca salen todos os que nacen no ese. Pero ti tiveches aí unha pata, unha nai pata, amigos, que che foi aí a casa Sí. e que tivo patiños. Si, puxo 14 huevos e sacou 10 puliños solo. Tiveronos todos na túa casa, entón, Todos, nesa xardineira que na miña víamos jardineira, antes. Sí, na jardineira ali criaron e estuveron 21, puxeron 14 huevos, depois dos 14 huevos estuveron 21 días gorando e os 21 días saliron. O 24 de marzo saliron e agora o 24 de abril pois ten sobre un mes. O Mi que pasa madriña. que eses ahora neste momento non están porque andan por aquí por todo o Andan de malecón. excursión, é que e mirade, non están os patiños, están solamente os machos, os grandes, pero mirade que bonito é todo isto como para que os patiños non queiran viaxar por aquí adiante polo barco de Valdeorras a ver o bonito que temos por aquí, Pero ti, cando tiveches eses patiños, cando viches como saían e cando os tiñas na casa, non che daba, non era emocionante iso, Sí, Guillermo? moi bonito, moi bonito. A min gustame moito os animales. Sí. Sí, moito. Entonces eu non lle fixen absolutamente nada, deixei que criara ali, ela sola, sin mover, sin espantala, nin nada, estuvo perfectamente. E cuidando e salvando a das ocas, que tes por aí tamén unha oca que anda... Sempre, eu sempre estaba dando de comer, tapaba os huevos cando me marchaba que non quedaban ben tapados, tapaba o seu, iba a comer abaixo ao río e volvía outra vez para arriba para a terraza. Pero eres o auténtico salvador dos patos. Poderíamos dicir, Guillermo, que és o auténtico patomán. Bueno, porque me gustan moitos animales. Que bonito. Pois aquí estamos, amigos, no barco de Valdeorras, coñecendo estes patiños fermosos que teñen por aquí no malecón e que podedes ver calquera día. Eu voulles dar de comer estes gusanitos que me deu aquí Guillermo para que os patos estean ben cuidados, a salvo das ocas e que sigan medrando, libres e así de bonitos no barco de Valdeorras, amigos. Un biquiño, Óscar. Bueno, deixamos aí a Óscar.